Atención, supervillanos. Acabouse a boa vida. Moi pronto aterrará no Xabarín Club Spiderman, o Home Araña, o máis incrível xusticeiro enmascarado dotado de poderes sobrehumanos que o converten no pesadelo dos criminais. Non o dubides e déixate atrapar na súa arañeira. Spiderman, de contado no Xabarín Club. Pra que este botón? Oh, non! Anunciache o comezo da carreira e aínda falta unha hora. O perigo público número 1 do seu barrio. O pesadelo dos seus vecinos. A maldición de seus pais e o heroe dos rapaces. El é Daniel Fedello. Únete a súa banda todas as tardes de luns a venres no Xabarín Club. ¡Mira por onde vas! Non, non, mira ti por onde vas! ¡Oh, non! Imos bater contra o tellado de Big Man! ¡A esquerda! Non, á dereita! Cuidado, Ben, aí están. imos caer! Véñenos explicar máis sobre como voan os globos. Estou vos falando deses fabulosos voadores franceses. Directamente do ano 1783, os irmáns Montgolfier. ¡Xútalo! Por favor, xútalo. Chamaslle a aterraxe a iso. Oh, supoño que ti o podes pasar mellor. Naturalmente, dormindo. Sí, nos teus soños, señor. Oh, tú és a verse. Yo soy un glacio, sí, no te